Todo isto dos Amaín, das pasaxes de terror, bueno, danos moitísima envexa a Alejandra, que está agora mesmo en Ribadavia, nunha desas pasaxes de terror, que a que viña facendo Hilda pareceselle bastante. A ver, Alejandra, como vai iso? Ui, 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 que misteriosa se pon. A tía da araña... Iso xa de entrada non nos gusta. Ten solera. É que, compañeiros, eu non lembraba Ribadavia así, eu non sei, estou na nota Eu un tampouco. pouquiño estrana. Non sei, están a pasar cousas raras. Creo que por aquí hai un veciño. Hola, moi boas. Hola, boas. Vostede é veciño de aquí, non? Claro, por suposto. Que está a ocorrer? Pues nada, esto é a nosa casa. Quere pasar para dentro? Veña, vamos, compañeiros, vamos. Vamos, vamos. Edu, pasas ti, non? Vamos logo, veña. Isto como que non o adoitades limpar moito, non? Non, eu o doito limpado. O que pasa é que, bueno, pois... o pó se acumula. A semana pasada pasei o pano, sí. Bueno, non sei, quen son estes, señores? Pois son os veciños da zona. Non... Este? É o dono, por suposto. ¿Qué pasáis? Ai, sí, claro. Siéntate. Pero isto que é unha ¿Qué te cea? sientes? Pero que imos a cear, ou? Dá medo, Hombre, estamos esperándote para pasear. É que hai de Como lle fala? cea? Eu Como lle non fala? ceo. A mí que non me falen así. Non o ves? Eu non Alejandra, conozco non o te cocido así. sentes. Ollos, un viño de ovos ou... Da miña sogra. Ovos das galiñas, Ves de dos esos meus non. netos. Un corazón. Se alguén quere añadir algo, pode. Isto que leva a bebida estes tropezóns? É que sobrounos un pouco do último. Do último Do que? último que? Que? Do último comensal. Case Alejandra, que eres que así. non teño moita A mí fame, estas cousas... Case que prefiro irme. Unha empanada, coño unha empanada. Gracias, moitas grazas polo convite. A segunda rolda vai coa nariz da Alejandra, Estou un pouco cansa, case que prefiro. Non te preocupes, mira, temos aquí a suite Sí, presidencial. é que case prefiro descansar un pouco. O que pasa é que está ocupada agora mesmo. Pero que pasa? Por la nena do solsticio, pero bueno. Que lle pasa a esta nena? Non sei, vivo por aquí isto un pouco. Vostede é A nena do sacerdote? sordisto. Entón que vos é? Nunca É de que nunca parroquia? se viu así. Eu teño Alejandra. de Porriño Mos toda a Mira, comarca. cuidado, ¿no? Alejandra, Eu que non teño se toda a paga comarca. iso, Sei que lle pasa que non fai máis que É moverse. guapa, Isto non sabemos guapa. moi Eu ben. penso Ao que principio liganche, pensamos que eran Alejandra. flemas. Non, que tiña así, botamos de Vaporú, pero non lle iba. Entón Vale. estamos facendo agora... Eu sinto vou ter que marchar, de Por que, verdade. muller? Non quero, Non moitas vas. grazas. Deixo aquí para... Grito de Iron Maiden. Que lle bota, que lle bota? A min isto non me E convence. como dormimos hoxe?